Toda a licitación que quiten a nivel ao longo do ano, a nivel de contratos, pois que meta o tema das cláusulas sociales, porque é fundamental, e por lei, creo que calquera empresa que opte a calquer concurso de administración, pois tiña que cumplir a lei, non? Entonces, me refiero a cuota do 2% das persoas con discapacidade nas empresas ordinarias. E, xa que está, pois pedirlle algo máis, que tamén reserve contratos para centros especiales de empleo sin ánimo de lucro, que son os 100% que temos a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade. Vale? Isto quer dicir que todo o que se gana se reinverte para crear máis valor e crear máis emprego. O Concello de Santiago se están traballando nunha cuota na parte de parques e xardíns. Creo que pois hai máis cuota de parque para poder licitar. Nese sentido, nós tamén estamos dispostos a contar con estas empresas de economía social porque revirten en beneficio para todas as persoas que teñen discapacidade, para empregalas que sempre teñen máis dificultades que outras.